tendo a suspensión do que se coñece como tax lease no sector naval. Un sector que ten unha grande incidencia tanto na xeneración de emprego como da actividade económica no conxunto da economía galega, aunque está centrado en dúas rexións, ou asentado en dúas rexións na Ría de Ferrol e máis na Ría de Vigo. É certo que a suspensión do sistema de arrendamento fiscal, coñecido como tax lease, ten unha grande incidencia sobre todo na Ría de Vigo, pero a ocasión que tivemos no debate no pleno pasado foi de que efectivamente o sistema de arrendamento fiscal, a súa suspensión, é un problema para o sector naval, pero non é o único problema para o sector naval. E así o teñen manifestado desde as propias centrais sindicais, como tamén as asociacións empresariais, demandando unha actividade maior por parte dos distintos gobernos, unha implicación maior, inclusive por parte das estancias europeas, habida conta que hai unha serie de cuestións que se veñen arrastrando fai tempo e inciden dun xeito decisivo no sector naval, en este sector, e tamén están condicionando o seu futuro. Xa fai tempo que se empezaron a encender as voces de alarma porque posiblemente sexa este o momento decisivo para asegurar a continuidade ou, polo contrario, que non teña capacidade de pervivir o propio sector. E quería chamar a atención tamén sobre dúas declaracións que pensamos que centran dentro do ámbito europeo en donde se debe de incidir. Unha, un análise que fixo a Federación de Metalúrxicos Europeos e que lle chamou Declaración de Vigo, porque efectivamente tuvo a súa reunión o 20 de maio de 2010 en Vigo, que non foi casual precisamente que tuvera este encontro nesta cidade, porque efectivamente sabían da grande incidencia que ten no conxunto do sector da economía e o que pesa o sector naval en esta zona xeográfica. E demandaban, basicamente, centraron basicamente en cinco grandes cuestións. En primeiro lugar, estimular a demanda. En segundo lugar, salvaguardar a financiamento aos buques. O terceiro, a innovación e a protección ao medio ambiente. O cuarto, a creación de condicións de competencia leal. E a quinta, salvaguardar os traballos e prever a erosión industrial. Efectivamente, daban no clavo que, ademais, é os eixos fundamentais que ven desenvolvendo este grupo parlamentar ao longo deste mandato a respecto do sector naval, porque, como decíamos, o sistema de arrendamento fiscal é unha peza importante que en estes momentos ten un dos problemas máis importantes que ten o sector naval, pero non é o único. Non é o único. E o que sí é necesario é ter previsto e poñer en marcha toda unha serie de accións que permitan a súa recuperación paulatina cando en estes momentos está na peor situación. E outra atención que quería tamén poñer sobre el é un documento do Consello Económico Social Europeo en donde en xaneiro, a finais de xaneiro deste mismo ano, debulla cales son as grandes incidencias que ten o sector naval, a súa crise, e que medidas se deben de poñer en marcha para atendelo desde unha posición de carácter global e, sobre todo, da Unión Europea, habida conta que hai cuestións que trascenden pois os ámbitos dos propios Estados. Entre eles destaca que o impacto social da crise no sector da construcción naval é moi significativo a nivel rexional, e cando fala rexional, refírese a rexións que teñen construcción naval. E, efectivamente, nos aquí xa o temos dito, non a todo mundo afecta por igual a crise do sector naval, e inclusive dentro daquelas rexións europeas que teñen construcción naval, non todas están afectadas do mismo xeito. Chegan a manifestar que cando se pecha un asteleiro, polo xeral,
é para sempre, é para sempre. Entón, pérdese irremediablemente os coñecementos técnicos, inclusive as tecnoloxías avanzadas e os efectos inducidos que ten o desenvolvemento desta actividade. Tamén afirma que o subsector da reparación naval non se atopa en crise. O subsector da reparación, outro dos aspectos nos que nos vimos poñendo énfase. E, por último, o sector da construción e da reparación e os equipamentos e materiais de tecnoloxía avanzada que se utilizan desempeñan un papel chave tamén na defensa de Europa. Polo tanto, estes argumentos son moi coincidentes co que ven desenvolvendo, insistimos, este grupo parlamentar ao longo deste mandato. Polo tanto, nos o que traemos aquí é a debate, que supoñome que coñecerán os grupos parlamentares correspondientes, unha serie de iniciativas que van dirixidas en primeiro lugar, como non, porque é o que nos compete ao goberno galego, pero tamén para poñerlle deberes ao goberno do Estado. Habida conta de que son unha actuación conxunta en ese sentido que propoñemos de actuación, só permitirá conter a sangría que en estes momentos está afectando ao sector naval, recuperar a súa actividade e, sobre todo, con unha visión de futuro, non a corto plazo. En ese sentido, tamén quedou patente de que non vale única e exclusivamente enviar un fax ao comisario da competencia dicindo de que é necesario resolver o problema do sistema da suspensión do sistema de arrendamento fiscal. Non é suficiente. Si se está viaxando por aí e resulta que o presidente do goberno galego vota unha parte moi importante dos seus días fora deste país, sería conveniente que tamén se preocupase do porvir dos galegos e das galegas, dos seus sectores productivos, do emprego, que é a principal que preocupación que en estes momentos ten o conxunto da cidadanía, e que, desde logo, fose moito máis activo ali donde corresponde para desbloquear esta situación. Por iso, unha das cuestións que propoñemos en primeiro lugar e que instamos ao goberno da Xunta de Galiza é que inicie de xeito inmediato accións directas coa Dirección Xeral da Competencia Europea para defender a postura do sector e as propostas elaboradas na Mesa da Industria Auxiliar do Naval Galego. De que vale escenificar aquí coas centrales sindicales e coa patronal que hai unha proposta e que esa proposta é que vai resolver o problema do sector naval cando non sai das nosas fronteiras? Ainda na comparecencia anterior do conselleiro de Cultura falaba precisamente de que non nos debemos de pechar nas nosas fronteiras. Pois iso pedimos, que se faga valedor dos acordos que acordou a Mesa Auxiliar do Sector Naval e que se faga valedor perante donde se ten que facer, ante o goberno central e ante a Unión Europea, como teñen feito outros gobernos regionais. Outros gobernos regionais. Por certo, tamén manifestábamos no anterior debate ou no debate do anterior pleno de que ningunha proposta de ningún tipo foi feita polo goberno galego na Comisión das Rexións. Unha comisión importante á hora de elaborar políticas, entre outras de carácter industrial. Ningunha súa proposta, e iso que temos o presidente do goberno galego. Vai rematando. Propoñemos tamén que se habilite unha serie de avais, de medidas para avais, porque a inmensa maioría das empresas, nomeadamente as empresas auxiliares, en estes momentos están no seu momento crítico e crucial. Ou renegocian seu pasivo ou pechan. Non hai outra, non hai outra. E os expedientes de regulación de emprego de carácter suspensivo vanse convertir en extintivos se non se habilita esta serie de medidas. Tamén propoñemos que se elabore un programa de desenvolvemento da industria naval conxuntamente esteleiros e auxiliares a longo plazo. En ese sentido, xogan algúns aspectos un papel crucial. O centro de reparación naval, tanto para a ría de Ferrol como para a ría de Vigo, son fundamentales. Son fundamentales porque sabemos dos ciclos na construcción naval. Remate. E, polo tanto, a reparación serviría precisamente para atender toda esa desocupación cando se producirá en función dos ciclos. E xa para acabar, insistimos que son
unha serie de medidas, 11 en concreto, dirixidas ao goberno galego e outras tantas ao goberno do Estado. O que pretendemos é tamén que se habilite toda unha serie de medidas de carácter social, porque precisamente os traballadores e traballadoras do sector non deben de ser os responsables dunha mala xestión, dunha xestión ineficaz por parte dos gobernos e do seu desentemento. Apoiamos, agardemos o apoio dos grupos parlamentares a toda esta serie de medidas. Nada máis. Grazas, señor Vieitez. Polo Grupo Socialista, ten a palabra o señor Méndez, ten a palabra o autor da moción, o señor Vieitez. Gracias, presidente. Sin que sente precedente, señor Arias, voulle contestar canto costan estas medidas. 250.000 parados nesta momento. 300 persoas desempregadas cada día. Iso que costa as súas políticas. E vese moi ben o que a vostede lle interesa seu grupo parlamentar, porque do Naval, cero. Vostede viu aquí a falar do seu libro. Por certo, compañero Vieito, estamos facendo unha recoleta de 70.000 euros para que escribas o libro. Miren, porque vostedes, coa carga de hipocresía política que lles caracteriza, prometeron un dique flotante e un centro de reparación naval en Ferrol. Porque vostedes non teñen ningún problema en subirse a miseria da xente para comprometerse en que? En producir máis miseria. E o estamos vendo. Estas medidas vostedes votaron a favor. Non fai moito. Pero que pasa? Están reconducindo o discurso. Porque se lle esgota o discurso. Esa non saben que facer. Non saben absolutamente que facer. Xa estamos vendo as medidas que vostedes. Algúnas as estamos padecendo aquí. E máis que veñen de camiño. Pero, en definitiva, a vostedes dos sectores produtivos deste país e, sobre todo, do que máis interesa a cidadanía galega, cero. Cero ou menos 20. Non lles preocupa absolutamente nada. Oiga, porque en vez de autorizar expedientes de regulación de emprego extintivos, non o fan suspensivos? Porque non somos capaces de ganar tempo para implementar outro tipo de medidas e garantir o emprego ou cando menos a permanencia desas persoas ligadas ao sector e non perdelas porque despois non se recuperan. Eu leía medidas non do BNG sino do Consello Económico Social, inclusive estudios da propia Unión Europea que ve con preocupación pero non actúa, e vostedes siguen estando na oposición. Non son capaces de superar, durante estes anos e pico, non foron capaces de superar o que teñan o seu compromiso maior, que era gobernar este país. Siguen facendo oposición do bigoberno, do bipartito. Esa é a oposición, esa política que vostedes están desempeñando. Pero miren, como se dicen que non sentara precedentes, eu veño a falar aquí do sector naval. Este grupo parlamentar ven a falar aquí do sector naval e virá cantas veces faga falta, porque detrás hai homes e mulleres que ven perigar o seu emprego se non o perderon. Xa, iso é o que a nos nos preocupa. E nos propoñemos toda unha serie de medidas, pero insistimos, que custe ten ter unha actividade, unha actuación moito máis proactiva e insistimos, en vez de autorizar expedientes de regulación de empregos suspensivos, que sexan extintivos, que sexan suspensivos, cale o problema. Cale, en vez de privatizar a formación profesional e darlle ganancias aos amigos e amigas de ustedes, o dedican precisamente a garantir e a incrementar a cualificación deste sector. Cale o custe? Cero. O único que hai que ter, que o que lo teñen ou vostedes non teñen, é vontade política e, sobre todo, compromiso con este país. Vostedes non o teñen. E así o están demostrando que en 10 minutos falou do seu libro, pero nunca, nunca do sector naval. E desde logo estamos falando de determinadas cuestións que para nós nos parecen moi, moi importantes, que son medidas de carácter social, son medidas a corto, medio e longo plazo para este sector, porque o que significa é miles de empregos que se poden ir
ao traste se non se actúa consecuentemente. E insistimos, de nada vale enviar un fax cando en todas esas peregrinases que facemos por aí afora para promocionarse, de vez en cando, si tuvera algunha recalada en Bruselas e falada co comisario da competencia, posiblemente nos iría en outras cuestións. Porque moitas veces a distancia non fai ver a incidencia que ten en este sector. E, desde logo, insistimos. Pero, que ten de malo, que coste ten potenciar o Cennaga, que vostedes o están deixando morrer? Porque o señor conselleiro, na súa intervención, falou de múltiples términos, pero concreción práctica, cero. Cero. Oiga, miren, os maiores hosteleiros do Estado, do sector privado, están, unha parte importante, están na ría de Vigo. En que situación están? Están na situación de expedientes de regulación de emprego. Non teñen carga de traballo. E vostedes non seguiron a senda que lle deixamos co anterior goberno. Remate. Que era a diversificación, a potenciación da transformación, da reparación, inclusive a diversificación a través de outro tipo de actividades como era o sector aeronáutico e, por que non, o complemento ao sector eólico. Moitas vostedes gracias. Non fixeron absolutamente nada de iso, nin o van a facer. E, por certo, retrátense unha vez máis porque o sector ten tomado boa nota. Vostedes votaron a favor disto aínda non fai uns cantos meses. Ora din que votan en contra. Hasta que veña o comandante e lle diga que voten a favor. Moitas grazas. Grazas, señor Vieite. Seguinte moción é do Grupo Socialista.